Imos ver o resto dos buscadores de Dialnet. Como sempre, introducimos as nosas credenciais para traballar nunha sesión persoal. Buscar teses de doutoramento. A opción de buscar teses ofrece unha caixa de busca básica e a opción de busca avanzada, similares ás que xa coñecemos, e que engaden ademais a posibilidade de buscar por director da tese e Universidade de Defensa. Vemos que temos acceso ao texto completo de case a metade das teses accesibles a través de Dialnet. Imos buscar teses polos termos enerxía eólica. Recuperamos unha listaxe ordenada por relevancia, criterio que xa sabemos que podemos modificar, e atopamos á esquerda a columna de filtros. O icono laranxa identifica as teses publicadas en aberto e que nos permiten acceder ao texto completo da mesma. Nun rexistro completo dunha tese atopamos información dos autores, directores, Universidade de Defensa, materias, resumo e, se é o caso, texto completo da tese. O seguinte buscador de Dialnet é o de congresos. Podemos buscar congresos, por exemplo, por palabra-chave. Buscaremos congresos polo termo economía. Neste caso vemos que a ordenación por defecto é alfabética e que podemos modificala por unha ordenación cronolóxica. Á esquerda volven a aparecer as opcións de filtrado: anos, países de celebración do Congreso, organizadores, disponibilidade de texto completo, etc. Se accedemos ao rexistro completo dun congreso e clicamos no nome do mesmo, visualizamos todas as edicións celebradas e dende aquí podemos acceder ao sumario das contribucións ao congreso ou, neste caso, ao texto completo das actas. Finalmente, o último buscador de Dialnet é o buscador de autores. En función do tipo de autor, persoa ou entidade, o formulario vai cambiar. Permítenos buscar, no caso de persoas, por nome e apelidos, por materia e área de investigación, e tamén por palabras-chave da súa produción científica e períodos de publicación. Nós imos buscar o rexistro do investigador da USC, Antonio Martínez Cortizas. Unha vez atopado o seu rexistro, recuperamos información variada: área de coñecemento, presenza noutros catálogos e bases de datos, período de publicación recollido en Dialnet e a súa produción científica: artigos de revistas, colaboracións en obras colectivas, libros, teses dirixidas. Tamén as citas que han recibido os documentos publicados por este investigador e que están indexadas na ferramenta Dialnet Métricas.